unha presentación da Volta Ciclista BTT a Galicia. Vaise celebrar o día do 1 ao 4 de maio na nosa cidade, na nosa vila. Vai salir aquí, vai ser a salida o día 1, sale desde Carballiño. É un evento a nivel internacional, unha cousa que nunca se fixo en Galicia, unha BTT que sea unha volta a Galicia, engarza 4 probas a nivel, podríamos decir, casi nacional, que son a proba de Lalín, de Melide, a de Carballiño, e logo, bueno, unha crono que vai haber a último día na vila de Lalín. Nós somos a cabeza visible dun proxecto máis grande. Nós en o Concello do Carballiño, en o Concello de Boborás, do Irixo, Protección Local, Policía Local do Carballiño, Protección Civil do Carballiño e de toda a mancomunidade, sería imposible de facer. Antes de nada, hai que dar as gracias, ser conscientes de que hai un grupo humano detrás de todo isto que é o que fai posible esta proba. Pois tamén tiñamos na idea unha proba por etapas. Creíamos que era o proxecto necesario no noroeste de España, queremos alcanzar o noroeste de España ao norte de Portugal. Nós sempre tiñamos na idea facer unha proba que puxera o Carballiño no punto de mira de Galicia e o conseguimos. Levamos 10 anos facendo a nosa ruta, este sería a número 11, e pensamos que a nivel gallego e a nivel máis que da comunidade autónoma gallega, isto xa estaba máis, é unha proba moi conocida, con moita repercusión, pero faltábanos sempre dar ese paso pequeniño. É un evento que na Galicia interior, que fomenta un deporte como é a BTT, que vai por zonas do rural, que é de gran importancia para a nosa comunidade. É a primeira vez que se fai, e para nós de Carballiño é un honor ou un orgullo pois que o primeiro día a saída salga desde aquí. Enseñamos o mellor de todo o que temos. Enseñamos o Parque Municipal, o senderismo do final da proba, que é toda polas Pallozas, vamos á zona de Cotomolín, do Banco de Feás. O sea, damos publicidade a toda a comarca que o día de mañá se pode aproveitar de estes eventos e desta publicidade. Creíamos que era o momento do BTT galego de dar un salto internacional. Queremos alcanzar os mellores ciclistas de Europa, os mellores ciclistas do mundo. Temos corredores de Chile, corredores de Francia, corredores de Suiza, corredores de Portugal. Temos corredores de Asturias, do Bierzo, de Madrid, veñen de Extremadura. Entonces, isto é un marketing para nós moi importante para toda a comunidade galega, para os concellos de Carballiño, de Boborás, do Irixo, de Lalín, de Palas, de Melide. Creemos que é unha venta moi boa a nivel turístico. Vai salir a Veracruz e volver a Veracruz, ás 9:30 máis ou menos saldrá a carreira. Sobre 250 ciclistas van a salir daqui do Carballiño. O Carballiño xa vos digo, un evento importante que nos vai dar moitísima visión a nivel nacional e internacional.